Con esta aperta se remuda no BNG de Poio. Marga Caldas será candidata da formación nas vindeiras eleccións municipais de 2023. O desafío, manter o bastón de mando en mans dos nacionalistas sen Luciano Sobral. Ábrese un tempo novo, collemos todo bo, vimos de facer moitos proxectos bos en Poio. Iso nos avala a experiencia, nos avala o saber facer as cousas, o saber estar cos veciños. Luciano Sobral manterase na alcaldía ata a cita coas urnas do ano que ven porque dixo ese o compromiso que ten cos seus veciños. É alcalde de Poio dende o ano 1995 e forma parte da corporación dende que chegou a democracia. Emocionado, non escatimou en eloxios para Marga Caldas. Persona formada, preparada, comprometida co Concello, comprometida cos veciños, comprometida coa organización, que eu creo que é fundamental que as ideas as teñamos claras. Creo que para levar a cabo un proxecto tanto de Concello como de organización o importante é que onde esteas sea a túa casa. E amosouse confiado en que a nova candidata conte como el co apoio da veciñanza. De ser así, converteríase na primeira muller alcaldesa da historia de Poio. Vai ser, sin duda, a primeira alcaldesa muller deste Concello, na historia do Concello de ano 1837, cando se constituye como Casa Consistorial. Marga Caldas contou co apoio masivo da Asamblea Local da Formación. A xa candidata comprometeuse a traballar baseándose no legado de Luciano Sobral, atendendo ás novas necesidades dos veciños. Coa vista posta xa nas eleccións, avanzou cambios dentro do Grupo Municipal do Bloque. Para que eu me poida dedicar o 100% a estar día a día cos veciños e atender apoio dende o minuto 1, vamos a facer algúns cambios dentro do Grupo Municipal do BNG. Unha reestruturación da que de momento non quixeron dar máis detalles. O que si confirmaron é que están a traballar no programa electoral do Bloque pro ano que ven. Vai a ser un programa ambicioso, un programa pensado non solamente a corto plazo, senón a largo plazo, pensando en todas as necesidades. Decirvos que, levo 13 anos ao fronte de unha concellería como é o deporte. O deporte vai a ser un eixe fundamental dentro de os proxectos que temos para apoio. Luciano Sobral comprometeuse a seguir o carón da candidata e da formación para aportar todo o que estea na súa man. Preguntado pola súa xubilación, recoñeceu ter ganas de viaxar e pasar máis tempo cos seus. Estar na casa, plantar unhas berzas, plantar unhas cebolas e dar un paseo por Pontevedra ou por calquera outro sitio, tomar unha cerveza cos amigos. E agradeceu tamén aos veciños de Poio a confianza que depositaron nel nestes case 30 anos na alcaldía.